O Bloque Nacionalista Galego, a través do seu deputado Néstor Rego, presentará un total de 4 emendas referidas ás comarcas de Muros e Noia nos orzamentos xerais do Estado para o vindeiro ano 2022, cuxa aprobación se está a debater estes días no Congreso. As propostas suman no seu total máis de 2,5 millóns de euros. Unha delas, se cadra a máis importante, garda relación unha vez máis coa necesidade de acometer a tan ansiada rexeneración da ría. Outra das súas propostas céntrase tamén na recuperación ambiental, neste caso na zona húmida de San Lázaro. A outra refírese á compra dunha volteadora para a planta de compostaxe de Lousame. Presentamos ao Partido Socialista aos seus orzamentos en Madrid unha emenda valorada en 500,000 de euros para a adquisición da compra dunha volteadora. Esperamos que nestes intres o Partido Socialista este ás alturas, este á altura do que están a decir aquí na comarca que están na defensa da planta de Serbia, da Mancomunidade de Serra do Barbanza, e que nos voten a favor desta emenda tan necesaria para a nosa comarca e tan necesaria para o concello no cal son concelleiro Lousame. Porque corren, estamos agora mesmo poñendo en risco máis de 150 traballos na comarca. A outra das emendas presentadas polo BNG iría destinada á creación dun museo das laudas gremiais de Santa María Antiga. Planteamos unha emenda de 900,000 euros para que se comece cos traballos de aumento da Casa da Cultura Antón Avilés de Taramancos e se poda facer un museo en condicións tanto das laudas gremiais como etnolóxico sobre o que foron os gremios na a vila medieval de Noia.